A concentración moteira do Reventa Pistóns volverá a reunir en Ribeira centos de afeccionados ao motociclismo. A 7ª edición desta quedada terá lugar o sábado día 22 na Praza de España, onde a partir das 11:30 da mañá haberá animación musical e sesión vermú a cargo de Cabina DJ. Tras o xantar consistente nunha degustación gratuita de callos, comezará o programa de adestramentos e exhibicións. De seguido, pois vamos a ter un entrenamento nunha plataforma de caballitos que está feita por nós, polo Reventa Pistóns, nunha minimoto, porque máis tarde vamos a facer un concurso. Entonces, ás 15:30 vamos a ter pois o que vai a ser un pequeno ensaio, non? Para toda aquela xente que quere participar. Vai ser unha cousa moi divertida e, insisto, é unha plataforma completamente segura, feita por nós e para pasar un rato agradable. Ás 4:15 vamos a facer tamén a roda moscovita, que non vou explicar do que é, porque quero que todo o mundo que vai o vexa, porque é unha cousa moi simpática, que todo o mundo se vai a divertir e que vai a estar moi ben, tamén moi interesante. O programa inclúe tamén unha ruta mototurística pola comarca, unha chocolatada e un espectáculo sorpresa a cargo dos socios do club. A última hora da tarde terán lugar os concursos e competicións con premios. Ás 19 horas vamos a ter un concurso de trompetas. Unha trompeta que tamén se fixo os socios do club e que é adaptable aos escapes das motos e é para facer un pouquiño de barullo. Barullo, pero sin molestar, A seguir, pois, vamos a ter ás 9, ás 19:30 vamos a ter unha competición da plataforma de cabaliños. E ás 20:15 vamos a ter un concurso de carrera de lentos, salchichas colgantes e proba de ruído. Dende o Motoclub Reventa Pistóns agradeceron o apoio do Concello que todos os anos colabora con este evento, que contribúe a traer ata Ribeira a numerosos visitantes nunha época de menor afluencia turística. Pola parte do Concello estamos encantados de un ano máis poder colaborar con eles e poder sacar adiante este traballo que eles durante todo o ano están planificando e que despois ten unha acollida por parte de toda a comunidade motera estupenda e que enche Ribeira ese día de unha actividade totalmente distinta e que nos distingue de moitas vilas cercanas e que nos permite situarnos, como digo, no panorama moteiro e ser un referente neste tipo de actividade.